A Fiscalía non ve indicios de delito no contrato de aluguer dos terreos da Canicouva nos que o Concello de Pontevedra quere construir a planta de compostaxe. Dá así por finalizadas as pesquisas e opta por arquivar a causa aberta tras a denuncia do Partido Popular. Poden denunciar o que queiran, mesmo poden poñer patas para arriba que non cae unha calderilla, o sea que nós estamos absolutamente tranquilos, non? O que pasa é que nos preocupa, non? De alguna maneira tamén toda esa forma de actuar, e eu pediría ao señor Domínguez expresamente que deixe de actuar como unha forza oscura, non? Tras coñecer esta decisión da Fiscalía, o alcalde pontevedrés criticou que o Partido Popular non fixera público este arquivo, como si fixo o seu líder, Rafa Domínguez, para anunciar a decisión de denunciar o contrato a finais do 2021. Non me parece unha actitud correcta, nin a presentación sistemática de denuncias ante a Fiscalía, pero me parece aínda peor que se oculte o resultado desa investigación da Fiscalía de forma cobarde, non? Eu recomendaría ao señor Domínguez que pida disculpas por un lado e por outro lado que se preocupe de presentar proxectos de futuro para esta cidade, que ao mellor é por eso polo que se dedica a facer tantas denuncias, non? Porque non hai un proxecto claro por parte do PP. Para Fernández Lores, a decisión do Partido Popular de presentar denuncias contra as actuacións do Concello entorpece a xestión municipal. Está interferindo, non? Ou polo menos perturbando, non? O funcionamento da administración. Todo este tipo de cuestións xeneran unha serie de traballos por parte dos técnicos ou dos funcionarios municipais que creemos que teñen que ter tempo para o que teñen que facer e non perder o tempo con estas cousas, non? A Fiscalía tamén arquivou as denuncias que o Partido Popular presentara a título individual contra os edís responsables do lixo dende que se asinou o contrato coa Comunidade de Montes da Canicouva no 2015. Raimundo González e Carme da Silva.